moi boas. Primeira carreira do ano. Estou en Rois para participar na segunda edición do Trail Montes de Rois, cun percorrido de casi 17 km, 780 metros positivos. O obxectivo será apretar a máximo. Imos estar participando por equipos, así que a ver se conseguimos aí un podio. Estará complicado porque no monte sempre hai nivel. E nada, eu a ver se dou recuperado as boas sensacións que no último trail non estuve moi boas, pero bueno, hai que seguir dándolle, que como xa vistedes nos obxectivos deste ano, se nos vistes, deixo vos o vídeo por aí, pois vai haber bastante trail nestes primeiros meses. Así que nada, xa 10 minutos para comezar a carreira, acabar de quentar e pa saída. Llevamos 5 kilómetros a 5:12 de media, así que está siendo rápido. Espera, charco. Está fresquiña agua, pero frío non fue ni con otro charco.
Casi kilómetro 9. Ay, no hay aire. Ritmo de 6.24. Menuda petada. Eso que xa conocido o circuito. A ver si recuperamos un pouco. Kilómetro 11,5. Creo que acabamos as partes técnicas. Vamos a facer aí un par de baixadas que non hai imaxes porque necesitaba concentrarme onde pisaba. Moi embarrado todo, moita pedra. Pero agora creo que xa toca correr. É meu turno. Vamos. Pois ata aquí o que foi o Trail Montes de Rois, con vitoria para Roberto García en 1 hora 18 minutos e 34 segundos e Claudia Fernández Couto en 1 hora 47 minutos e 33 segundos. En canto ao meu resultado, acabei no posto 22 e sétimo da categoría, con un tempo de 1 hora 36 minutos e 29 segundos, a un ritmo de 5,50 km. O obxectivo conseguido, xa que finalmente acadamos un terceiro posto por equipos, xusto por detrás do Club Vértice, co que empatamos a puntos, e cos intratables da Tribu Trail. As sensacións foron bastante boas, e cada vez máis cómodo no monte, aínda así sigo baixando con demasiada precaución, xa que neses tramos perdía moito tempo e postos, subindo máis ou menos, imos mellorando, e cando chegan as zonas nas que se pode correr, pois aí xa vou voando. A ver se seguimos mellorando para os próximos obxectivos. O percorrido con saída no Polideportivo de Rois comezaba con 2,5 km moi rápidos, alternando pistas e asfalto, ata que comezamos a subir ata o quilómetro 3, máis ou menos. Nova zona para correr e baixada rápida con algunha zona máis técnica ata o quilómetro 4,5. Dende aí tramo de moito sendeiro
sen moita complicación, até que chegamos á gran subida desta proba, dende o quilómetro 8 ata o 9,2 aproximadamente, subida intensa con partes de escalada entre rochas, e a partir de aí xa só quedaban dúas baixadas técnicas e terreo apto para correr, cunha subida curta polo medio. Polo quilómetro 13,8 volvemos ao percorrido que fixemos ao principio, pero agora ao revés, xa poñendo rumbo á meta. A distancia polo reloxo foi de 16,5 km. O prezo por participar foi de 18 euros e os puntos positivos, pois boa información da carreira e correos de última hora con toda a información necesaria. A maiores do trail tamén hai andaina, zona para aparcar nas instalacións do colexio, boa marcaxe do percorrido con cintas e marcas no chan, avituallamento intermedio completo, o avituallamento final tamén completo, comida pós carreira con callos e cervexa, e de agasallo daban esta camiseta. Os puntos a mellorar, pois a pesar de que as duchas están no propio polideportivo, había un problema de suministro de auga, xa que non tiñan forza e só se podía abrir unha das duchas para que saíra a auga normal, e o outro problema é que esa auga saía fervendo, pero fervendo de que mete la mau e tiña que sacar o momento da auga. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.